Bueno, boa tarde a todos e todas, señor alcalde de Muiños, presidente do Parlamento de Galicia e homenaxeado nesta xornada, señora fiscal superior de Galicia, señor conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, señor presidente da Deputación de Ourense, señora presidenta do Real Club Celta de Vigo, señor bispo, delegado, membros da Corporación Municipal, autoridades, familiares, amigos e amigas e veciños de Muiños. É para min unha honra darlles a benvida a este acto institucional no que o Concello de Muiños fai entrega da súa máxima distinción honorífica, a de fillo adoptivo, a don Miguel Ángel Santalices Vieira. O Concello de Muiños, de maneira pública e solemne, quere expresar o seu recoñecemento e o agradecemento dun pobo a unha persoa que mantivo sempre unha relación estreita e sincera ca nosa terra. Este é, principalmente, un acto de gratitude polo afecto demostrado cara ao noso Concello ao longo dos anos e por contribuir desde os distintos ámbitos da súa vida persoal, profesional e institucional a proxectar o nome de Muiños e a defender os intereses dos seus veciños e veciñas, en definitiva, levando o nome de Muiños o seu carón. Ninguén mellor para explicar este recoñecemento que quen o promove en nome de toda a corporación. Ten a palabra o alcalde de Muiños, don Plácido Álvarez. Ben, fiscal superior do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, dona Carmen Eiró, conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, don José González, presidente da Deputación Provincial de Ourense, don Luís Menor, señor obispo emérito da diócese de Tui Vigo, don Luís Quinteiro, non fai moito, obispo da diócese de Ourense, de gran recordo para todos nós. Benvido. Doña Ana Mouriño, presidenta, bueno, sei que se cai xente do Deportivo, pero bueno, os do Celtiña somos do Celtiña, presidenta do Celta de Vigo, e seu pai, don Carlos Mouriño, que creo que tamén anda por aí. Señor delegado da Xunta de Galicia, en Ourense, compañeiros e compañeiros de corporación, os que me axudan a facer humildemente o que boamente podemos por este Concello, e saludo tamén especial meu querido amigo expresidente don José Manuel Baltar e demais diputados e senadores, alcaldes, concelleiros, concelleiras, autoridades. Levaría moito tempo para citarlos a todos e entonces daivo todos por saludados. Amigas e amigos de Miguel Santalices, non só de Muiños, senón de toda a comarca, veciñas e veciños da Baixa Limia. De novo, boa tarde a todos e a todas e moitas gracias por estar aquí. Estimado Miguel, para o Concello como Muiños, no corazón da Baixa Limia, é caracterizado pola súa profunda identidade rural, o seu espectacular patrimonio natural e ao mesmo tempo polos desafíos demográficos do interior ourensán, o nomeamento dun fillo adoptivo transcende o puramente burocrático e protocolario. Non se trata dun mero trámite administrativo, para nada, senón dun acto social, político e tamén, eu diría, sobre todo, emocional de primeira orde. Por esta razón, este día 19 de xuño de 2026 quedará marcado para sempre na historia do Concello de Muiños. Hoxe atopámonos neste formoso entorno, orgullo para todos os muiñenses de pro, para celebrar un acto que toca directamente ao corazón do noso Concello, entendendo o Concello por territorio e veciñanza, por suposto. Hoxe ampliamos a familia de Muiños, dado que reconocer a unha persoa como fillo adoptivo é oficializar un vínculo afectivo, é dicirlle ao galardonado e a todo o mundo que, aínda que non nacera nesta terra, o seu compromiso e os seus actos convertérono nun veciño máis, nun veciño especial. Sempre sostiven
que a grandeza dunha terra non se mide só por a súa economía, polos seus servicios ou polo número dos seus habitantes, eso deixámolo para as estadísticas sempre interpretables según o punto de que nas vexa ou de que nas interprete. A verdadeira grandeza dun territorio, ali onde non hai lugar para a interpretación, reside na identidade, na memoria e no orgullo das mulleres e homes que o habitan. E se hoxe estamos aquí é porque a persoa a que homenaxeamos comprendeu sempre este principio mellor que ninguén. En todo este tempo, ao largo dunha dilatada e brillante carreira, Miguel nunca esqueceu as súas raíces na Baixa Limia. Ao contrario, levounas sempre como bandeira. Precisamente por ese continuo e estreito contacto coas súas orixes, Miguel foi e seguirá sendo un aliado incondicional, un interlocutor sempre atento e un amigo leal do Concello de Muiños e da súa comarca. A veciñanza deste Concello, da que tan orgulloso me sinto, sabe moi ben que o afecto se demostra con feitos. Obras son amores e non boas razóns, di o noso sabio refraneiro ao que sabedes recorro moito, cecais pola influencia que sempre tuven da miña avoa materna. Pero aínda máis, en galego temos unha preciosa expresión que implica cariño e afecto demostrado activamente a través de actos, agarimo. Pois ben, Miguel sempre o demostrou connosco. A súa man e o seu compromiso e as súas xestións estiveron detrás dos fitos fundamentais para o noso benestar, desde lograr no seu día, xa fai moito tempo, pero así foi, a adscrición da Baixa Limia ao Hospital Provincial de Ourense ata a construción do actual Centro de Saúde de Muiños. Esta última, unha infraestructura que non é só un novo edificio de ladrillos e outros materiais, senón un piar esencial para garantir unha atención sanitaria digna, humana e próxima, con un investimento importante superior a 1.300.000 euros. Unha atención pola que sempre loitou e sigue loitando o noso carón, o hoxe homenaxeado, sin lugar a dudas, un amigo dos vós, dos que xa quedan poucos. Debo destacar que ao longo destes anos, e a pesar da enorme exixencia das súas altas responsabilidades públicas, Miguel mantivo unha presencia constante, humilde e próxima nas iniciativas promovidas deste Concello. Acompañounos nas alegrías e apoiounos nos retos, demostrando unha vontade firme de colaboración e un afecto auténtico para esta terra. Repito, agarimo especial para Muiños. Mais aló dos cargos que ocupou en cada momento, que foron moitos, este xeito de proceder fálanos dun vínculo real, auténtico e duradeiro co Concello de Muiños. Co seu exemplo diario, Miguel demostrounos que o servicio público, profesional, institucional ou político non é unha fría tarefa alonxada da realidade. Pois, por todo iso, como alcalde de Muiños, foi para min unha honra absoluta, desas especiales que ten un despois de máis de 31 anos de alcalde. Propoñer para a concesión do título de fillo adoptivo do Concello de Muiños a Miguel Santalices ao abeiro do disposto no artigo 1º do noso regulamento de honras e distincións. Esta proposta a que fago referencia foi aprobada polo Pleno da Corporación adoptándose o seguinte acordo que literalmente di na súa parte dispositiva para non cansalos. Nomear a do Miguel Ángel Santalices Vieira como fillo adoptivo do Concello de Muiños polo seu labor humano, pola sobresaínte labor profesional e polo seu especial vínculo co Concello, levando o nome de Muiños e da Baixa Limia por toda Galicia, sempre con espírito conciliador, proactivo e de máxima eficacia e eficiencia en cada responsabilidade que asumiu, tal e como consta na proposta da alcaldía que obra no expediente tramitado ao efecto. Repito, hoxe este título é moito máis que un pergamiño e unha distinción protocolaria. É, por enriba de todo, unha declaración de afecto e de profundo respeto, estou seguro, que de toda unha comarca, a Baixa Limia, pero de maneira especial dos veciños
e veciñas de Muiños aos que me honro en representar. Unha terra que ve en ti, Miguel, as mellores virtudes da nosa xente, o espírito conciliador, a entrega incondicional, a eficacia na xestión e unha permanente vocación de servicio aos demais. Sobrados exemplos podía citar aquí. Por non falar, en tono máis distendido, teño que dicilo, dese mundo de vivencias que ninguén como a ti sabe transformar en historias que arrincan sorrisos, aunque anécdotas, algunhas son confesables e outras non. Espero que hoxe nos deleites con algunha das confesables. As outras deixas para outro día. Remato xa, pero antes de concluir esta intervención, quero agradecer de maneira especial a presenza de Marián Mouriño. Ademais da súa relevante traxectoria política, é unha persoa que coñece ben a talla humana e institucional de Miguel. Dentro duns intres será ela quen nos achegue unha visión máis próxima e profunda do homenaxeado, enriquecendo aínda máis este acto tan significativo para Muiños. Por certo, Presidenta, sorte mañá para o Celta Fortuna e noraboa por esa gran temporada que fixo o noso Celtiña. O dito, Miguel, grazas por ser parte da nosa historia dende hoxe non só por afecto, senón por dereito institucional. Esta é a túa casa, xa o foi e seguirá sendo. Benvido ao teu fogar, filla adoptivo de Muiños, por certo, o primeiro recoñecido como tal. Máximo orgullo para min, como tú sabes, haberte proposto, querido amigo. Moitas gracias a todos e a todas por estar aquí e por a súa atención. Moitas gracias, alcalde, polas túas palabras e por compartir con todos nós os motivos que levaron ao noso Concello, o Concello de Muiños, a conceder esta distinción. Como salientache no discurso, para acompañarnos neste acto, contamos hoxe cunha muller que coñece ben a talla institucional e humana de Miguel e que ocupa unha posición de referencia no ámbito empresarial e deportivo galego. É unha honra dar a palabra a dona Marián Mouriño, presidenta do Real Club Celta de Vigo, para que nos ofrezca a súa laudatio sobre o homenaxeado. Marián, cando queiras. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Lo primero me disculpo porque hoy amanecí con una afonía, pero bueno, he recuperado un poco la voz. Espero que me llegue al final de las bonitas palabras que le quiero dedicar a Miguel. Alcalde de Muiños, Fiscal Superior de Galicia, Presidente de la Diputación, Conselleiro, don Luis, Presidente honorífico del Celta, muchas gracias por tenerme hoy aquí e invitarme a estar hoy aquí. Es una enorme satisfacción para mí. Lo es por la responsabilidad que supone participar en un acto tan especial, pero sobre todo por tener la oportunidad de acompañar y rendir homenaje a una persona a la que admiro profundamente y a la que tengo la suerte de considerar un amigo. Hay reconocimientos que se conceden por los cargos ocupados, otros por los logros alcanzados, pero los más importantes son aquellos que nacen del cariño, del respeto y de la gratitud de quienes han compartido camino con el homenajeado. Y estoy convencida de que este es uno de ellos. A lo largo de la historia, muchas personas ocupan puestos de responsabilidad, pero pocas consiguen dejar huella en la vida de los demás, como Miguel Santalices, por su vocación de servicio y su compromiso con los que lo rodean. Nació en esta tierra fronteriza de Baixa Limia, de la que siempre se ha sentido profundamente orgulloso. Creció en una familia comprometida con su entorno y con la atención a las personas. La farmacia familiar era un lugar de encuentro, de confianza y de apoyo para muchos vecinos que encontraban allí no solo remedios para sus dolencias, sino también consejo, escucha y cercanía. Quizá fue ahí donde empezó a forjarse esa sensibilidad que lo ha acompañado durante toda su vida. Hablar de toda una vida dedicada al servicio público en apenas unos minutos es prácticamente imposible,
pero si tuviera que resumirlas en una sola palabra, elegiría compromiso. Compromiso con su profesión, compromiso con su tierra, compromiso con Galicia y, sobre todo, compromiso con las personas. Desde muy joven convivió con un entorno profundamente vinculado al galleguismo, a la cultura y al pensamiento. El arte, la literatura y la defensa de nuestra identidad formaron parte de su vida desde el principio. Y ese legado nunca dejó de acompañarlo. Al contrario, lo ha honrado, lo ha protegido y lo ha transmitido a las nuevas generaciones con la convicción de quien sabe que una sociedad solo puede avanzar cuando conoce y valora sus raíces. Su trayectoria profesional comenzó en la medicina y quizá ahí encontremos una de las claves para entender quién es realmente. Porque la medicina no es solo una profesión, es escuchar, es comprender, es acompañar, es estar cuando más se necesita, y esos valores han permanecido presentes en cada una de las responsabilidades que ha asumido posteriormente. Durante su etapa en la gestión sanitaria contribuyó a modernizar servicios y afrontar importantes transformaciones. Pero quienes trabajaron con él destacan algo más que va mucho más allá de cualquier logro administrativo, su capacidad para poner siempre a las personas en el centro, especialmente aquellas que durante demasiado tiempo habían permanecido invisibles o estigmatizadas, su sensibilidad hacia la salud mental, su defensa de la dignidad de los pacientes y su preocupación constante por quienes más dificultades atraviesan son buena muestra de ello. Más adelante llegaron nuevos retos y oportunidades para seguir sirviendo a la sociedad desde otros ámbitos, como diputado para el Partido Popular en la provincia de Orense, en el Parlamento, y como portavoz de Sanidad de su grupo. Quienes han compartido con él espacios de decisión coinciden en señalar su prudencia, su capacidad de diálogo, el respeto hacia quien piensa diferente y una elegancia personal que resulta cada vez más valiosa en estos tiempos de ruido y confrontación. Pero si algo ha caracterizado siempre a Miguel Santalices es que jamás ha permitido que los cargos lo alejaran de la gente. Le gusta escuchar, conversar, conocer los problemas reales de las personas y entender la política y las instituciones como herramienta para la mejora de la vida de los habitantes. También ha sido un firme defensor de esta provincia y de todo su potencial, especialmente el termalismo. Ha defendido durante años el enorme valor de este patrimonio único, convencido de que puede ser una fuente de bienestar, de salud y también de oportunidades para esta tierra. Desde todos sus cargos ha demostrado que las instituciones son más útiles cuando son más abiertas, más accesibles y más cercanas a la sociedad. Su apuesta por la inclusión, ya como presidente del Parlamento, por la accesibilidad y la integración de las personas con discapacidad, promoviendo plazas laborales destinadas a darles visibilidad e impulsando obras para derribar barreras de acceso al Parlamento, es una muestra más de una forma de actuar coherente con los valores que siempre ha defendido. Antes de terminar, permítanme una referencia más personal, porque además de todo lo que hemos recordado hoy, hay una faceta que a mí me resulta especialmente entrañable, su condición de celtista. Un celtista de los de verdad, de los que sufren, de los que celebran, de los que nunca abandonan, de los que siempre mandan un mensaje en las buenas y en las malas, y de los que me ayudan a defender estos colores y llevar el celtismo por Orense como buen embajador que siempre está y me trae a esta tierra que tanto quiero. Querido Miguel, hoy el Concello de Muiños reconoce una trayectoria extraordinaria, pero por encima de todo reconoce a una persona extraordinaria, una persona que ha dedicado buena parte de su vida a ayudar a los demás. Gracias por tu generosidad, gracias por tu compromiso, gracias por ser un ejemplo de servicio, de humanidad y de amor a Galicia. Enhorabuena por tan merecido reconocimiento. Hai figuras que se converten no reflexo das institucións que representan.
Homes que entenden a política desde o respecto, o diálogo e o amor profundo á súa terra. Antes da tribuna e do mazo parlamentario, en Miguel Santalices estivo sempre a vocación de servizo. Como médico e xestor, aprendeu a escoitar e a coidar dos cidadáns desde a proximidade. Como o presidente máis lonxevo na historia da Cámara Galega, converteuse no guardián da palabra. Un home de consenso, firme defensor da autonomía e da dignidade institucional de Galicia, capaz de guiar os debates coa máxima temperanza. Detrás do cargo, queda a pegada do galego comprometido, do compañeiro e do servidor público. Un legado de entrega que perdurará na historia das nosas institucións. Grazas, presidente. Chegado este momento, imos proceder ao acto de entrega dos símbolos que acreditan a concesión do título de fillo adoptivo do Concello de Muiños a don Miguel Ángel Santalices Vieira. Prégolle que se acheguen diante do estrado. O señor alcalde procederá á imposición da insignia de ouro do Concello de Muiños como expresión do recoñecemento, do afecto e da gratitude de toda a veciñanza cara a súa persoa. Seguidamente, dona Marián Mouriño fai entrega da proposta de nomamento. E finalmente, don Luís Menor, presidente da Deputación Provincial de Ourense, entrega o certificado do acordo plenario de nomeamento de fillo adoptivo do Concello de Muiños. Parabéns, don Miguel Santalices. Desde este momento forma parte para sempre da familia do Concello de Muiños. Unha honra para este Concello poder outorgar esta distinción, posto que o pobo sentíase en débeda con vostede. Miguel, ten vostede a palabra. Moitas gracias. Bueno, moi boa tarde. Vamos a baixar un pouco o pistón, porque está ben ter emocións, pero tampouco é moi sano ter demasiadas emocións. Entonces, vamos a tratar de facer algo que se mezcle algo de aventura, algo de vivencias personales e desde logo, pois, o que quero é que pasen un bo rato. Non nos emocionemos todos porque tampouco
eso é demasiado bo. Bueno, permítame, primeiro saludo ao alcalde do Concello de Muiños, presidenta do Real Club Celta de Vigo, presidente da Deputación de Ourense, conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, Fiscala Superior de Galicia, senadores, senadoras, deputadas e deputados, alcaldes, representantes das entidades sociales e culturais, artistas, que hoxe aquí hai varios que nos acompañan, compañeiros de profesión que cuidaron da miña saúde e a eles hoxe tamén quero ter para eles un reconocimiento, amigos, presidente honorario do Celta de Vigo, señor Bispo, que hoxe me alegra moito velo por aquí, Bispo que foi de aquí de Ourense, pero hoxe especialmente me alegra. Tamén os representantes dos medios de comunicación. Grazas, alcalde e corporación municipal, pola vosa xenerosidade ao nomearme fillo adoptivo deste Concello de Muiños, o que tanto quero. Digo isto porque fillo adoptivo, como xa se dixo aquí, é unha das máximas condecoracións institucionais que pode entregar unha corporación municipal a unha persoa que non naceu nese municipio, pero que realizou méritos extraordinarios ou brindou grandes servicios á localidade. Pouco din e moito recibín. No aspecto persoal, neste concello, forxáronse amizades e lazos fraternais con persoas que me axudaron a entender mellor a importancia de cuidar os amigos. Entre esas persoas está vostede, señor alcalde. Logo comentarei algo das nosas vivencias. Andanzas, vamos a dicir, universitarias. Xa no ámbito da miña actividade política sempre tiven o respaldo maioritario deste Concello durante as 8 legislaturas como deputado do Parlamento Galego. Non son poucas. Un respaldo que eu valoro moito, porque o voto do cidadán é como un amplio poder notarial que os veciños che otorgan para que os representes e defendas nos seus intereses. A miña máxima sigue sendo tratar de estar á altura de quen deposita en ti unha confianza tan grande. Neste sentido, e por a miña actividade política, teño que ter hoxe un recordo especial para o presidente Xosé Luís Baltar. Hoxe non pode estar aquí. Bueno, estuve falando con ele xa mañá, considerou que estaba o día así un pouco fastidiado para el por o tema do calor. Entonces díxome que se o disculpaba, dixe, por suposto. Pero quero ter para el o recordo de haberme fichado no recorrido que tarda un ascensor do 9º ao baixo. Empezoume a falar, ora van vir unhas eleccións, vai tal, hai que tratar de a ver como se arregla isto, non sei que, non sei quanto, bim, bam, parou o ascensor, e eu dixen, eu era o director do hospital, dixen, nunca máis me vai a chamar. Pero viñeron as eleccións e chamoume, díxome, aquilo que che dixen. E aí empezou todo. El depositou en min unha alta confianza, hasta o punto de que podo dicir que en algún caso tamén confidencias. Deixoume ser libre no partido. Cando digo libre é a miña capacidade de poder actuar dentro do que é a estrutura do partido, pero sin mermar en absoluto a miña liberdade. Enseñoume a facer a política da cercanía. Non hai nada mellor que estar entre a xente para ganarse a súa confianza e para saber cales son os seus problemas. Enseñoume a dar valor á lealdade. Non hai nada máis grande que ser leal. El enseñoume. E el, desde logo que lle podo dicir hoxe desde aquí, ten a miña lealdade absoluta.
Alcalde, corporación, como proba do meu agradecemento, só hai unha palabra que me ven que vos poida dicir o feliz que estou hoxe e o que desexo para vos. Eu vou facer, señor obispo, co seu permiso. E é, pido para todos vos o ceo, cando proceda. Cando proceda. Pero queda pedido, porque iso é o mellor que se lle pode pedir a unha persoa. Grazas, María Mouriño, por aceptar o reto desta laudatio, polo teu compromiso co club da maioría dos ourensáns. Maioría amplia. Amplia, Podo che dicir que aquí o respaldo hacia o Celta é total. Gracias tamén polo teu apoio á nosa provincia. Nunca esquecerei que nos momentos de máxima dificultad, como foron os lumes do ano pasado, aí estuveche. E aí o Celta, coa súa presidenta á cabeza, tratou non de solucionar o problema, tratou de facer un guiño hacia os orensanos, porque ela sabe da implantación que hai dos orensanos en Vigo e o cariño que lle teñen o Celta. Gracias por poñer en valor a canteira, os nosos, e os estar demostrando dun xeito importante. E gracias tamén por o compromiso ca nosa lingua. O Celta é un exemplo de como deportivamente se pode tamén comprender e comprometer con algo tan especial como é a nosa lingua. Por certo, xa dixo o alcalde, mañá vamos a ascender, eso non teño ningunha dúbida. Pero transmítelle o ánimo a todos os xogadores da xente da Baixa Limia. Gracias a todos vós, veciños, representantes de entidades sociais, artistas, representantes culturais, por acompañarme neste acto que quedará para sempre na miña memoria como un momento de emoción e felicidade compartida con todos vós. Gracias aos que montaron este acto. Isto non é fácil, Sei o esforzo que fixeron, sei o que lle costou montar todo isto. Pero aquí está, un éxito. Implicáronse moito e por iso tamén tendes o meu recoñecemento. Vou beber un pouco de auga porque hai que hidratarse, que fai moito calor, e deberían tamén de beber algo todos vostedes, porque vexo que lle está dando sol e é importante que se beba algo, hai que hidratarse. Vamos alá. Di un moi coñecido verso dun célebre poeta universal, Rilke, que a verdadeira patria dun home é a súa infancia. Eu estendería esta acertada reflexión sobre a identidade, a memoria e o paso do tempo aos meus anos de xuventude. Porque foi aquí, na Baixa Limia, onde nacín, din os meus primeiros pasos, os de neno e tamén os profesionais, onde aprendín da familia e dos veciños os valores que hoxe me acompañan. Os arraianos, os da raia seca, os da raia húmida, ali onde imos levamos o noso propio sinal. Unha sinal de identidade forxada con elos da nosa historia, da nosa paisaxe, da nosa cultura compartida co país veciño que levamos orgullosos nos nosos xenes. Quiso a casualidade que unha tarde de verán que fora a miña primeira visita ao Concello de Muiños. Foi nun taxi, trouxome hasta aquí, tiña eu 10 anos, trouxome Ito, un taxista de Bande, marido da Josefa, que non sei se andará por aí está, estáme saludando desde ali, estou na vendo, coa misión de que eu viñera, ainda levaba pantalón corto, tiña 10 anos, que viñera aquí a Muiños por un encargo de miña nai, porque meu pai tardaba en regresar a casa. Eran as festas do 29 de junio, patrón
de aquí, de San Pedro. Meu pai sempre viña a comer á casa dos abades, que eran unha relación moi profunda que tiña. Claro, eu viña co Ito. O Ito xa, ele era inquieto, xa me iba preparando por o camiño, e cando cheguei a casa dos abades, o primeiro que entrei, subín arriba, e estaba meu pai sentado, e ao verme, ponse de pé, e me dice, pero, que faz aquí? E dixe, pero, veu túa nai? E dixe, no, miña nai non veu. Entón, volveuse sentar. Volveuse sentar con tranquilidade, e dixeme, bueno, pois, nada, xa nos imos. Tomamos un pouco de requesón e marchamos. Isto foi a primeira vez que eu viñen a Muiños. Isto é un exemplo tamén de como as nosas nais cuidaban os nosos pais e se preocupaban por eles. Non era tan tarde. Teño recordo de que serían sobre as 9 da noite, pero, bueno, está ben. A muller que se preocupaba do seu marido, esa foi a miña primeira vez. Depois tiven a sorte que entre os anos 73 e 79, nos que estudiei medicina en Santiago, coñecera un grupo de mociños da Baixa Limia. Penso que hoxe todos eles deben estar aquí. Aí está Xulio, Alfredo, Casiano, Ramón, este sí que non pode ver, non pude estar hoxe aquí por un problema de saúde, Cándido e tamén o alcalde. Todos coincidimos en Santiago. Esporádicamente viñan tamén outros veciños, como Pepiño de Porqueirós, que aquí está, o meu compadre, e que aparecía de vez en cando. 5 deles decidimos dar un paso importante e fomos pa un piso na parte nova de Santiago. Era unha decisión arriscada. Convivir diariamente coas manías que tiña cada un era un problema. Pronto decidimos xestionar mellor o noso presuposto mensual, o que nos daban os nosos pais todos os meses, para garantir comida e diversión. O gran gestor deste apartado era Casiano, un xestor extraordinario da comida. Sempre respetou o meu odio á cebola, pero eu creo que me engañou, porque non sei como el decía que non, pero eu creo que lle vota. En todo caso, eu creo que nunca protestei, porque, bueno, Casiano era así. Organizamos turnos de limpieza no piso, un exemplo de convivencia e de manteñer un piso en condicións habitables. Garantizamos que un de nós tiña que dar conversación todos os días, todas as noites, ao porteiro. O porteiro que vivía nun edificio grande, pero a través do porteiro nós tiñamos moita información. Moita. Entonces, tiñamos que cada un deles, había un que se tiña que dedicar unhas horas a estar ali co señor Manuel. Creo que acordaste, non? Acordádevos todos, e aí tal. Pero de todas as maneiras, e o máis importante, fomos un grupo respetuoso. Fómolo entre nós, tolerantes, nunca unha discusión. Un exemplo de convivencia, no que soubemos compatibilizar estudio e diversión. Diversión sana. Todo iso en tempos especialmente controlados. Estou falando do 73 ao 79. Deso sabe el gran Josi, que algunha vez hasta nos salvou de algunha, pero non vamos a dar máis datos hoxe que non, vamos deixar a cousa aí, tal. Sí. Plácido non estaba no grupo, non vivía no piso con nós, pero cada vez que se enteraba que iba a haber unha saída nocturna das nosas, ali aparecía. E é un tipo listo sabía que vindo con nós
estaba garantizado máis ou menos pois un éxito na diversión. E para cerrar esta historia teño que dicir algo que o sinto de verdade. Estou orgulloso de todos eles e todos teñen o meu aprecio. Anos despois, xa de mocete, acabado de licenciar xa como médico, a Baixa Limia foi o escenario das miñas primeiras, aínda que curtas, experiencias profesionais, ao pouco de saír da Facultade de Medicina. Daquel tempo gardo bons recordos, algunhas anécdotas aquí en Muiños que vos quero compartir. Eu pasaba consulta nun despacho pequeniño que estaba cerca da farmacia, que creo que era irmão do alcalde de Bande, don Enrique. Bueno, eu pasaba aí a consulta porque eu estaba sustituindo o médico de aquí, que era don José Fernández, máis conocido como Rixo, que supoño que os máis antigos de aquí acordarevos del. Recién terminado, eu fixen o que pude. O meu primeiro error diagnóstico, pois, foi o seguinte. Veu unha señora, trouxome ali un neno, fillo dela, exploreino, eu tiña claro que eso era unha apendicitis. Os médicos que están aquí van a saber por qué. Porque lle fixen o signo do Bloomberg e o Bloomberg era positivo. Eu dixen, esta é unha apendicitis de piano. Redatei un volante inmediatamente a urgencias ao Hospital de Ourense. Ademais, escribino con detalle. Apendicitis aguda, ruego intervención quirúrgica con la máxima. Lá, alá vai o neno para o hospital. Eu dixen a nai, xa me terá usted informado de como vai todo. E a nai, serían eso das 9 da noite, chegou ali á farmacia, nós vivíamos por riba, tocou, e salgo eu, e vexo a nai, e vexo o neno, e digo, pero non operaron, e me dice ela, non, pero como non operaron? Entón, dice, é que non era apendicitis. E logo que era? Pois era unha neumonía do lóbulo inferior dereito. Cuidado, é unha das causas que hai que diferenciar sempre. Qual foi o meu error? Non utilizar algo tan sencillo como é un fonendo. Porque se hubiera utilizado o fonendo, solo con escoitar o ruído do pulmón, hubiérame dado conta de que aquilo era unha neumonía. Primeiro error. Segundo, pero grato tuve que ir a un parto a Guntumil. Unha señora se puxo de parto, antes os partos facíanos basicamente tamén os médicos de cabeceira. A señora que eu recordo dela era, o marido traballaba na Estiva, en Lisboa. Nese pobo traballaba moita xente na Estiva. E eu, cando cheguei ali, xa estaba a señora sentada na cama e o neno apoiado nun cojín no chao, co cordón umbilical íntegro. E, ao entrar a señora, me dice, non puden aguantar máis. E lle dixe... E lle dixe eu, perdóneme a min por non chegar antes, ó. Foi, bueno, aínda que esa experiencia foi breve, despois a vida me levou por outros camiños que daquela nin siquiera eu podía imaginar. Permitiume exercer como médico rural en varios concellos, entre que, por certo, se atopaba este de Muiños. As lembranzas daqueles primeiros anos como médico da Baixa Limia permanecen inalterables na miña memoria, sexa polo que dixo o poeta ou sexa porque conservo vos amigos e veciños dos que moitos me acompañan hoxe. A medicina rural é máis, naqueles tempos, favorece unha proximidade cos pacientes da que hoxe moitos servicios carecen. Eu son un firme defensor de que o trato próximo e humano coa persoa enferma contribuye á súa máis pronta recuperación. Xestos tan sinxelos como pode ser chamarlle ao paciente polo seu nome fan que a confianza necesaria entre médico e paciente se instale facilmente na relación terapéutica. A pesar dos anos que xa transcorreron, lembro a maioría daqueles pacientes
que depositaron a súa confianza naquel rapaz novo, o fillo do boticario. E sempre que podo gústame voltar a Baixa Limia e recomendo aos que hoxe estades aquí non perdades a ocasión de visitala. É a mellor terapia para facer unha pausa, gozar da calma e da beleza das súas paisaxes, dos innumerables lugares merecedores de seren descubertos. Observen este entorno, xa de por sí xa vale. Esa autovía que dice que nos comunicará con Portugal é un balón que, ao mellor, en términos futbolísticos, non deberíamos desaproveitar. E non desaproveitar a ocasión, quero eu hoxe tamén, porque estando aquí connosco a presidenta do Celta, eu quería invitala a traer aquí ao equipo, a xogar un partido co Club Deportivo Muiños. Sí, eu creo que eso... Bueno, e ademais, creo que eso podía estar ben. Marián, yo te garantizo que no va a pasar lo que pasó aquí con una corrida de toros. E te voy a explicar. A primeira vez que eu fui aos touros foi en Muiños. Plácido era o presidente e eu estaba ao lado del e, bueno, unha plaza daquelas móviles como había. Saliron ali unhas vaquillas, empezaban xa a dar ali os primeiros pasos e, de repente, ven o teniente coronel, era non? Teniente coronel, e lle dice a Plácido: tenemos unha amenaza de bomba. Digo, coño, dixe, pero como unha amenaza de bomba? Sí, tenemos unha amenaza de bomba e o primeiro que lle preguntamos é, pero quen fai os animalistas? Bueno, e entonces a dúda era que facer. Bueno, revisaron todo aquilo, non había tal amenaza de bomba. Deuse apertura á corrida, viñan os de Portugal, os forcaos, os primeiros forcaos. Primeira actuación do forcaos, sai un touriño que non era tan touriño, xa era algo, tal, colleu, bumba, levou por diante a dous dos forcaos. E tuvemos que volver a suspender para atender aos forcaos e a ver se viña unha ambulancia de Cosaga que tardaba en chegar e mandalos ao hospital. O sea, foi unha corrida de toros moi... Pero te prometo que co fútbol eso non vai pasar. Bueno, o Rosendo e a mí tamén nos pasou unha parecida en Gomesende, que tamén tuvemos que suspender unha corrida por a chuvia e allí, señor obispo, lo arreglamos en el altar, porque en la iglesia había que decidir quién suspendía la corrida, quién era el que tenía el mando. E el mando, eu entereime, parece ser que ten o rajoneador, é o que dice si se pode celebrar a corrida ou non, porque ali había empezado a chover. E entonces, yo aquí el que manda soy yo, que soy el del rajoneo. E dille un que estaba ali con nós, pero el que paga soy yo, que es el que ten el pasto. Acordaste, Rosendo? E ali encima da mesa do altar, billete va, billete viene, billete va, billete viene. E aí se liquidou a corrida. Bueno, en fin, isto non va a pasar. Ese remato. Remato agradecendo de novo ao Concello esta adopción, que me enche de orgullo, e a todos os que hoxe me estades acompañando, autoridades, veciños e amigos, neste entrañable acto que queda para sempre no meu corazón. Comparto esta distinción con todos vostedes. Éncheme de alegría. Tamén co meu equipo que traballa a diario comigo no Parlamento e me soportan diariamente, que non é fácil. Pero dun xeito especial quero compartilo coa miña dona. Ela é para min a referencia en valores, que os pon todos ao meu servicio para que a min me vaya ben na vida. E me está indo moi ben. Oxalá un día poida estar á túa altura. E nada, moitas gracias. E desexo vos, bueno, como médico,
non veñades a consultar comigo, porque sabedes que non son moi afortunado neso, pero sí que vos desexo a todos moita saúde. E moitas gracias por este recoñecemento. Moitas gracias, Miguel. Encaramos xa ao final do acto, felicitando moi sinceramente ao novo fillo adoptivo de Muiños. E dicíndolle que dende hoxe mesmo pasamos a consideralo xa un protagonista máis deste Concello. Para pechar este acto institucional, convido ao presidente da Deputación Provincial de Ourense, a quen agradecemos a súa presenza, nunha xornada tan especial para o noso Concello. Señor presidente, ten a palabra. Moi boa tarde a todos e a todas. Non vamos a citar de novo as autoridades, amigos, membros da mesa, resto de autoridades e, sobre todo, amigos que hoxe estamos aquí, creo que, en primeiro lugar, facendo un acto de xustiza, acompañando a quen acaba de demostrar o que é na súa vida, un gran tipo. É realmente unha gran persoa que o acaba de demostrar que a súa sencillez a que todos os días os que temos a sorte de coñecelo podemos comprobala e que, por lo tanto, a verdade é que despois eu estaba o acto collendo uns tintes de solemnidade que decía, a min tócame pechar o acto, a ver como eu logro manter ese tinte de solemnidade, pero como sempre Miguel veu e botou unha mão, distendiu o acto e agora é moito máis fácil pechalo. Eso non quere decir para nada que se rebaixe a solemnidade dun acto que é tan importante no día de hoxe para il, para o Concello que lle fai esta distinción e desde logo para il que acumula un recoñecemento máis, sin dúbida, a esa longa trayectoria, pero que este tipo de recoñecementos que son aparentemente sinxelos, honoríficos, dende logo denotan que un é capaz de conectar cos sentimentos, de conectar cun pobo que, bueno, pois como dixo o seu alcalde, é a primeira vez que recoñece a unha persoa como fillo adoptivo e, por lo tanto, algo farías ben, Miguel, para merecer este recoñecemento. Seguro que fixeches moitísimo e por eso hoxe estás aquí neste acto. Un acto que sí que tenche de orgullo, como non pode ser menos, además rodeado da tua familia, rodeado da xente que te quere, rodeado dos amigos, e, por lo tanto, pois un día moi feliz para ti, do que estamos encantados compartir. Para min é unha honra, como presidente da Diputación de Ourense, por tanto, en nome da provincia, ter esta honra, en primeiro lugar, de acompañarvos neste acto de tanta trascendencia institucional, pero fundamentalmente humana, como aquí se dixo. Il é unha mostra desa humanidade que ten que ter todas as persoas, pero que il ten señeiramente. Cando un concello rural como este Concello de Muiños decide outorgar a súa máxima distinción honorífica, non está a realizar un simple acto de recoñecemento. Está a reivindicar, estimado Plácido, querido alcalde, estás a reivindicar no nome do Concello a vosa historia, as xentes que forman parte dela. E recibir o título de fillo adoptivo no rural ourensán é, querido Miguel, unha enorme responsabilidade, porque significa que todo un concello abre as súas portas xenerosamente a unha persoa que, nacendo noutro lugar, como decía antes, soubo sintonizar o seu corazón e ligalo ao latexo desta terra. Permíteme dicirche, Miguel, que algo doado tiñalo. Naciches a poucos kilómetros de aquí, así que algo conocías de Muiños. Pero tamén tiñalo máis difícil. O teu mundo profesional levoute lexos da túa infancia, levoute lonxe. Sin embargo, esa distancia física que tiveches que coller por mor da túa trayectoria profesional non interpuxo para nada esa conexión con este Concello. Con todo,
nunca esqueciches, como xa se dixo aquí, as túas raíces nesta comarca da Baixa Limia, e aquí hoxe se che recoñece concretamente nun concello corazón da mesma como é Muiños. Muiños, sin dúbida, acerta de pleno o recoñecer a unha das figuras máis respetadas, máis solventes e máis institucionais da nosa comunidade autónoma, Miguel Ángel Santalices Vieira, como fillo adoptivo. A súa trayectoria, aquí louvada xa, é o mellor reflexo do que debe ser un auténtico servicio público. Na súa figura conflúen de xeito armonioso dúas vocacións que no fondo comparten un mesmo fin, o coidado dos demais. Por unha banda, a súa faceta como médico, unha profesión que sin dúbida busca aliviar o sufrimento e protexer a saúde das persoas, a física e a mental, alén de xestionar tamén como se prestan eses cuidados. Por outra banda, atopámonos cunha dilatada trayectoria política que lle levou últimamente, xa dende o ano 2016, a presidir o Parlamento de Galicia, convertíndose no presidente máis lonxevo da nosa autonomía. Presidir a Cámara Autonómica durante unha década nunca é tarefa doada. Eu mesmo engadiría o alcance de calquera. Pouca xente é capaz de lograr esta marca, este cantidade de anos nese posto tan complicado. Exixe de certas cualidades, entre elas a temperanza, capacidade de diálogo inquebrantable, un profundo respeto por as regras do xogo democrático e, fundamentalmente, e iso sóbralle, un importantísimo espírito conciliador. Esas son as virtudes institucional que Miguel exportou a toda Galicia, eu diría dende Ourense. Pero o verdadeiramente extraordinario da súa figura é que a relevancia dos altos cargos en Santiago xamais cegou o home de provincias que é. A súa mirada institucional nunca perdeu a perspectiva da realidade local. Xamais se esqueceu da importancia dun centro de saúde rural, da necesidade dunha estrada ou do valor de manter vivos os servicios en comarcas como esta Baixa Limia. A Diputación de Ourense e quen lles fala como presidente súmase hoxe con satisfacción a esta homenaxe, porque cando Muiños recoñece a Miguel Ángel Santalices, está a recoñecer tamén o valor do talento ourensán, posto ao servicio do ben común. Persoas como el dignifican a política e demostran que se pode liderar o Parlamento de toda unha comunidade autónoma sen soltar xamais a man dos povos e as xentes que vertebran a nosa identidade. Os meus sinceros parabéns ao Concello de Muiños e ao seu alcalde pola sensibilidade deste nomeamento, e o acerto, por suposto. E a ti, querido Miguel, querido presidente, felicidades por este recoñecemento tan merecido. Poucas veces, seguramente, concitará tanta unanimidade. O Parlamento de Galicia ten en ti o seu presidente, pero dende hoxe, a Baixa Limia e o Concello de Muiños teñen de xeito oficial a un fillo que seguirá defendendo estas terras e que as levará na alma para sempre. Parabéns e moitas gracias. Moitas gracias, presidente. E para finalizar, no nome do alcalde de Muiños e da súa corporación, debo agradecer o traballo de todos os que fixeron posible esta celebración. Nun xeito moi especial a todos cantos co seu bo saber facer profesional nos amenizaron musicalmente a xornada. Marco Foxo, gaiteiro maior da Real Banda, e a súa compañeira Lucía Calviño, veciña nosa deste concello. Neste intre, Marco Foxo poralle punto final a este evento interpretando o himno galego. Tamén decir, na continuación, a Ixiña servirá un aperitivo para os asistentes no entorno do encoro, cortesía de don Miguel Santalices Vieira. Moitas gracias a todos e, como di o noso alcalde, viva Muiños.